Moitas noites en vela, insomnios compartidos, milleiros de historias contadas en directo e, sobre todo, compañía. Iso trouxo Marcial Mouzo, Pensando en ti, na Radio Galega. Esta foi a súa última noite deste lado do micrófono antes de se retirar tras 41 anos de traxectoria. Parabéns, Marcial. O seu espazo continúa de luns a venres, de 1 a 6, con Pepe Capelán. Adiós, compañeros, adiós. Foi a última vez que sentou na súa mesa, aínda que moitas noites entraba xa directo ao estudo. Hoxe tocaba deixar valer o armario e gardar a xenda desta casa como un dos últimos recordos. Marcial facía o seu último programa pensando en todos, en cada un dos que compartiu con el historias de vida na intimidade da radio pública. Chegou o día, non? Que moi iba a decir? 41 anos que quedan aí. E entra unha tristura, unha pena por saber, porque son consciente de que vou pechar definitivamente unha etapa maravillosa da miña vida. E agora que tanto falamos das redes sociais, eu creo que a primeira rede social de verdade aquí en Galicia foi Pensando en ti. Fomos pouco a pouco, acórdome das primeiras chamadas, eran moi pouquiñas, espaciadas, e eu dicíalle sempre ao técnico, non nos escoita nin a nosa familia, quen vai escoitar a radio a estas horas de noite? Atención, Pascual, J. Vidal, Vigo Radio. Pero aí estaban, os panadeiros, os transportistas, os mariñeiros e todos os que durmen pouco. Cada vez vemos máis persoas vivindo soas e o que é peor, morrendo soas. E aí estamos nós acompañando. E hai moita xente que chama simplemente para ter con quen falar. Funlle collendo tanto cariño a toda esta xente que me contou tantas historias ao longo de tantos anos que acabei creendo, porque é verdade, que efectivamente isto é máis que un programa de radio, isto é unha familia. Unha familia do país e da diáspora que lle amosou o seu cariño ao longo de todos estes días. Para mí foi un faro, unha luz que me fixeste acercar máis á miña terra e tamén tratar de non esquecerme da miña lengua, do meu idioma. Non che vou tocar o cu, pero vou echar un abrazo moi grande. O abrazo non me escapa.